maravilla! Ai, non era sen tempo de poñer aquí un lavabo para poder lavar a cara de vez en cando. Chaliño, ven pa aquí. Mira o que temos. Ademais dos traxes novos, o xefe debeu ter unha iluminación que nos puxo aquí. Un lavabo máis un espello, mi pai. Oe, chámalle iluminación, chámalle que yo levamos pedindo 6 anos. Bueno, sí, eso igual tuvo algo que ver, sí. Pero sabes o que pasou? Pois non vais flipar que é por nós. E que outro día, sei que estaba picado un brick deses de tomate, sabes o que pon tomate caseiro? Con cebola da horta. Ai, sí. Dios, eso é merda pura. Eso provei no eu, escaparon os espaguetis, oíche? Eso que mira. E resulta que estaba picado un brick, e lle pingou nun ollo, e como debe levar ácido fólico ou algo deso, e pois empezou a escocer, e se lle fixo moi longo o camiño ata a oficina dele. Mira ti por que era. Vaya decepción. Eu xa pensaba que sentía algo por nós. Bueno, algo por nós sente. Concretamente, noxo e desprezo absoluto. Por lo menos por min. Bueno, tamén xa che digo que non é único, Xa debías estar afeito, choliño. Pero... Que fas? Que fas? É que estou mirando... Acaba non de poñer, xo queres arrincar o primeiro día. Non, non. Entón... Cala a boca, é que estou mirando... Ti non ves aquí unha cousa rara? Eu penso que hai unha cámara ou algo así aquí, por atrás. Moito haberá unha alcallate, unha cámara. E eu que penso que isto Gran Bretaña, a cámara dos comuns. Ti me vai ver unha cámara, e ti biche moito un gran hermano, estás aducida. Mira, elo ti non biches eses programas nos que o xefe pon cámaras para espiar os empregados mentre se cambian de roupa? Elo. Porque ti te cambias aquí. Home, claro. Onde me vou cambiar? Na sección de lácteos? Non, está ben sabelo. Bueno, non sei para que dixo dos lácteos falando estas cousas, pero a verdade é que é unha noticia importante para ter en conta. Está ben que o saibas. Sabes por qué? Por qué? Para que non entres cando non debes. Non vais ter un problema. A ver, perdoa, pero se te vexo a ti cambiándote, problema ningún máis ben ao contrario, me cago. Sei por onde vas. O problema ia lo ter se entras, porque da lavazada que levas vanche quedar os ollos campaneando. Eu xa aviso, Sí, vale, está ben que avises, porque así xa me queda claro que ademais de guapa, tes un carácter o propio para casar comigo, non lle diches unha volta a eso. Bueno, a ver, nunca se pode dicir desde auga non beberei. Como? Eso é verdad. Estás me dando vidiña. Estouche dicindo que ademais de auga podese beber cervexa, podese beber viño. Pero tamén che digo que non me vexo eu nesa tesitura de ter que beber unha auga tan chunga. De todos os xeitos, non che apetecerá ir tomar unha caña aí ao jungla, ou sair? Ai, pois ora que dis? Así despois de... Sí, pois sí. Sí. Venme ben, sí, unha caña. Está ben. Vou tomar unha caña hoxe, despois das clases de zumba tamén. Vou ali. Así, cas amigas. Cas coleguiñas, ne? Está ben. Choliño, estás ben? Tes unha cara así un pouco rara. Mira, aproveita que temos aquí o espello novo e mírate. E de paso, quitas a etiqueta do pantalón. Que che vai caer. Casi me sacas tamén os auriculares que teño o cable aquí. Isto non me pasaba se traballara dentro de Supernita. Compra Supernito, todo moi barato e ben colocadito. Compra Supernito,